e levamos xa días de bo tempo, de tempo seco, de que loce o sol. Iso sabedes o que fai? O que fai é que seca a terra nas nosas hortas e por fin podemos xa comezar a traballala, comezar a sementala. E claro, que se sementa neste tempo? Pois nos quixemos ir a unha experta a preguntarlle, a Nélida, xa veciña todoterreo de 85 anos de Lalín, que ten a horta máis bonita e vizosa de todo Lalín. Atentos aí, Iso se un deporte, Nélida. Cuidado, Ten a horta preparadísima como a ten Nélida en Lalín. E iso que prácticamente todas as mañás vai á piscina, 85 anos, primeiro vai á piscina, e despois ten tempo a mañar a súa hortiña, xa botou patacas, ten berzas, ten un boalleiro e ata ten un mandarineiro. Estou desexando ver. Mira, nos mandamos ali a Adrián. Adrián, a verdade, que puxo todo o corazón. Intentou axudarlle a Nélida, pero a cousa non foi ben. No, mirade. Nélida, estamos aquí en Lalín observando os teus dominios. E todo isto que temos aquí, trabállalo ti. Sí, sí. Pois contame un pouquiño que é o que tes plantado a estas alturas na túa horta. Cebolas, patacas, os allos, Feixo berza tomates, pimientos, lechuga. e a berza que tes pas galiñas, ou ben? Isto son todo para galiñas. Despois haberá que darlle de comer ás galiñas. Xa lle dicen, pero podemos... Un día de dobre rancho non lle fai mal a ninguén, Non fai mal Nélida. ningún. Estamos na primavera xa. Que habería que plantar agora? Cando cambia a luna, a primeira cosa que vou poñer é trasplantar cebolas. Semente calidade Nélida. Hai que mirar a luna, ten que estar no menguante para o sementar. Agora está creciente. Ahora non deberíamos. Non. Pero ímolas poñer un pouco para facer unha proba. Non pasa nada, que se prenden e pois... E se prende. Comerse cedo. É listo, e acabouse. É listo. Vai, Más fondo ou así? bueno, un pouquiño máis, un Mais pouquiño máis. Mira como está a terra húmeda. Derramache máis. Vai direito, que vas tu. Vou torcido. Mira, unha miñoca, unha miñoca. Hombre... Miñoca para ir ás troitas. Vela. Esta é para min xa. Oh, Nélida. No. Puntuación do meu rego. Ti como o ves? Ben, moi ben, mira, moi ben. 83 anos tes ti, Nélida. 85. 85 xa? Sí. E non só iso, porque ti todas as mañás... Vou á piscina. A piscina. Sí, non fallo. Despois vou camiñar, despois paso por un doneto ou por o subiu e traio os cafés. Ai, non. Estar feita unha moza, Nélida. Vamos, déxame poñer unha. Toma. Ahora, cando cambia a lúa, a medrar e despois a comer. E dentro duns días poñeremos pementos e tomates e tamén cenorias. Sí, e xudíes. E xudías vas poñer tamén? Poñemos xudíes de todo o legumbre. Nélida, aquí están as túas 5 galiñas. As 5 galiñas que comen como a ministros. E estas son as galiñas que che dan o abono para a túa horta. Sí. Nélida está tan conectada coa natureza que ata fala coas galiñas. Sí. Portada por ben, caramba. Están tan contentas que poñen 2 veces ao día. National Geographic. E aquí quedamos xa descansando, mirando as cebolas da hora galega, que aínda que non temos a mellor lúa, Nélida, van sair boas, xa verás. No, sí, as bolas van salir como as outras, pero despois duran menos tempo. Van sair boas, xa verás, Nélida. Xa verás, confía. Tamén vamos a saber. Non as quites, van sair boas.